Sumar levará ao Congreso o vertido da Ribeiriña. O partido actuará a través de dúas vías, na Cámara Baixa e abrindo unha vía de negociación directa coa Secretaría de Estado de Medio Ambiente para buscar solucións aos vertidos que se están a producir na Ribeiriña. Esta mañá, representantes galegos do Movemento Sumar estiveron na Ribeiriña, lugar que nos últimos tempos protagonizou diversos vertidos que alarman a veciñanza e os profesionais do mar. O representante da agrupación No Barbanza e tamén concelleiro da Pobra, Xosé Lois Piñeiro, afondou nesta problemática que está a preocupar a moitos pobrenses, sobre todo dende que afectou aos bancos marisqueiros, obrigando ao peche de 3. Nos preocupa fondamente a Sumar como organización ecoloxista que nos definimos así, pois evidentemente que sí, pero que tamén nos preocupan esos dereitos dos traballadores a explotar os seus recursos e a saúde en xeral, non? Nos o que queremos demandar, primeiro, agradecer a demarcación de costas a actuación que fixo aquí de regeneración ambiental, onde se investiron evidentemente unha cantidad importante de recursos económicos do Ministerio, pero tamén sabemos que hai un problema e que queremos que se resolva o antes posible. Sabemos que están intentando facer un estudo, queremos que chegue canto antes os resultados, unha diagnose do que está pasando exactamente, o fuel que está saindo a través das xunturas dos muros, incluso por debaixo, sabemos que está relacionado ca obra que se fixo aquí de regeneración e ca retirada dos depósitos que apareceron de la onza de oro. Polo que demanda que dean o paso de forma rápida e áxil, xa que cada día que pasa ponse en perigo o medio ambiente e o prestixio da Pobra e da Ría de Arousa como produtores de marisco de calidade. O Concello é incapaz de facerse cargo do que está pasando aquí. O único que podemos facer, bueno, mandamos os nosos informes, reclamar e facer o posible. Por eso, desde Sumar, o que queremos é solicitar o apoio decidido das administracións, tanto da Xunta de Galicia como do Estado. Eu tamén un mensaxe quero dicir que sexa unha oportunidade para que colaboren as administracións, non que para cada unha se intenta eludir a responsabilidade tanto do vertido como desto que temos detrás, que é a nave da Dasa, que é algo que preocupa tamén moitísimo a veciñanza. O risco que existe de accidente pois é evidente, o risco de contaminación ambiental sigue estando, porque aquí tamén hai depósitos de hidrocarburos e necesitamos axuda, de maneira perentoria para solucionar estes problemas. Asegura que hai vertidos de fuel que proveñen da antiga onza de oro e non descarta que tamén chegue algún da Dasa, polo que pide unha rápida actuación para poñer freo a esta situación, sobre todo tras o traspaso das competencias do litoral do Goberno Central á Xunta. Esta semana concretouse a transferencia da competencia de xestión do litoral, que aínda se ten que materializar nos próximos meses, e o problema de non abordar urxentemente toda esta iniciativa é que pode haber, digamos, unha non colaboración entre administracións que faga que non se resolva. Nos damos máxima prioridade porque creemos que é necesario facela e valoramos positivamente a xestión do litoral, pero tamén somos conscientes dunha cuestión política. As competencias en mans do Partido Popular ás veces son incompetencias e por iso é necesario darlle a máxima urxencia para solucionar un problema que afecta o ecosistema mariño, que pode afectar tamén a propia saúde e que afecta a veciñanza, e nós estamos con veciñanza da Pobra. O Movemento Sumar realizará diversas accións para afondar nesta problemática dos vertidos en Madrid e que se peche o antes posible unha solución e apoia a veciñanza da Pobra. A primeira é a presentación dunha pregunta ao Ministerio de Medio Ambiente para que nos explique cal é as actuacións que fixeron aquí e que medidas pensan adoptar para lanzar o problema, non? Esa é unha pregunta que o Grupo Parlamentario de Sumar vai presentar de xeito inmediato no Congreso dos Diputados. A segunda iniciativa ten que ver co Goberno Central, do que forma parte Sumar, xa que ostenta 5 ministerios. E imos exercer a forza que non está no Goberno para abrir unha negociación directa ca Secretaría de Estado de Medio Ambiente para tratar ambos os dous temas dos que falou Xosé Lois, non? Os verquidos e o futuro desta ruína industrial que está aquí detrás, non? Imos solicitar para a volta de Semana Santa unha reunión co Secretario de Estado, con Hugo Morán, o secretario de Estado de Medio Ambiente, na que ademais de eu mesmo convidaremos a que estén presentes as concelleiras e os concelleiros de Nos Pobra. Con todo isto, Sumar busca a acción do Goberno Central para chegar solucións a estes vertidos que preocupan a veciños e profesionais do mar.